Pleno extraordinario con un único punto da orden do día, que é o único convenio entre a Confederación Hidrográfica do Miño Sil e o Concello de Chantada sobre a financiación, execución e entrega das obras de construción dunha ponte sobre o río Armen Chantada, Lugo, expediente gestión a 1136/2025, proposta de acordo de data 25/6/2025. Terminamos a comisión informativa do 30/6 de 2025. O seguinte, a proposta de acordo. No uso das competencias para a legislación vigente e atribuído este a alcaldía propuña o pleno da aprobación da do seguinte acordo. Primeiro, aprobar o convenio de colaboración entre a Confederación Hidrográfica do Miño Sil e o Concello de Chantada para a financiación, execución e entrega das obras de construción dunha ponte sobre o río Arma que consta no anexo da presente proposta. Segundo, aprobar o gasto plurianual coa excepción dos seus límites de conformidade co disposto no artigo 174.5 do Real Decreto Legislativo 2/2004, 5 de marzo, por el que se aproba o texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais de conformidade co seguinte distribución de anualidades. Ano 2025, 6.000 euros. 2026, 129.540. Ano 2027, 260.000. Ano 2028, 260.000. Ano 2029, 244.460. Total, 900.000. Facultad da alcaldía do Concello de Chantada para a asignatura do convenio e a realización das actuacións que resulten necesarias para a súa formalización e ejecución, e quedou isto de dar conta a xente do goberno para que se pode eliminar o xismo acordo. Ben, pola nosa banda, por un lado, pois hai que celebrar, non, este investimento de 4,5 millóns de euros que vai facer a Confederación Hidrográfica conjuntamente co Concello de Chantada, sobre todo a Confederación, non? Parece-nos que é unha obra imprescindible, que ademais demandámola durante moito tempo, e que vai permitir, sobre todo, solucionar un problema de fondo que había no barrio da Ponte de perigosidade evidente para peóns e, polo tanto, que incluso se podría despois estudar a peonalización dese espazo que aparte a camiño de Santiago. Entón entendemos que o que a actuación é moi necesaria e nese sentido creo que temos que congratularnos de que se vai a desenvolver, non? Entón, pola parte, digamos, do que é a proposta da Confederación, pois non temos nada que dicir, pero sí que pola parte do, digamos, do anteproxecto que se enviou á Xunta por parte do Concello, sí que temos algunhas consideracións, non? Entre estas consideracións, unha é que a garantía que se contempla para a obra unha vez recepcionada vai ser dun ano, e unha das cousas que nos di a Xunta que falta no anteproxecto que se enviou é un estudio hidráulico, porque é unha zona de anegación, a parte das que se contemplan como zonas anegáveis, e que, polo tanto, debería ser algo que xa debería estar feito cando se enviou o documento. De feito, a propia Xunta require que é unha das cousas que hai que facer conxuntamente coa determinación cartográfica exacta das áreas de protección do Mosteiro de San Salvador e da vía do que é do camiño de inverno, non? Que son dúas cuestións que a empresa que se contratou para facer este traballo non incluiu e que non entendemos moi ben por qué, porque é algo básico que se sabe que sempre se pide, non? Entón, nese sentido, vemos que aí podría haber un problema. Despois tamén, vendo o documento plantea, como sempre se exixe nun trámite ambiental, tres alternativas: a alternativa 0, que sería que todo continue igual, e dúas alternativas. E escóllese a alternativa 2, pero a alternativa 2, vendo os planos, é menos direita, menos recta, e ten menos sentido o noso xuicio que a alternativa 1. Entón, inda que sobre o papel se dá unha serie de puntuacións que tampouco se explican moi ben, simplemente hai un cadro con unha serie de ítems, a nós non se acaba de quedar nada claro de por que é mellor a alternativa 2 a alternativa 1 cando sería máis recta e facilitaría, como sempre que se fai no urbanismo, as líneas rectas e as perpendiculares favorecen os desenvolvementos urbanísticos e incluso abaratan despois tamén todo o tema de servizos ou que sexa esa zona, porque esa zona, unha vez que se abra o vial, sería, entendemos que é unha zona para desenvolvemento urbanístico. Entón, aí vemos tamén que non nos convence que se escollera a alternativa 2 e non a 1, máxime tamén porque ao norte do ámbito a alternativa 1 queda máis entre as casas, perdón, a 2 queda máis entre as casas e a 1
pois iría sair a uns solares que neste momento están libres de construcción. Bueno, entón entendemos que aí tamén pois habería algo que se podería mellorar. Despois, como xa dixemos na comisión informativa, entendemos que os prazos, se houvese unhas achegas maiores, ao mellor poderían acurtarse, sobre todo porque, bueno, este proxecto tal como está ahora neste momento sobre o papel, pois ten un desenvolvemento en anos bastante amplo que incluso se podría prorrogar hasta 2033, como recolle o propio convenio, non? Que se podría prorrogar ainda 4 anos máis, e entendemos que estamos nun momento onde, sobre todo, a partir do 27, que pode haber cambios nas diferentes institucións, pois que eso pudera de alguma maneira trastocar, non? Entón, para nós cantantes se fixese, unha vez que seguramente haxa que ir a unha operación de crédito para poñer os 900.000 euros do Concello, pois se pudese facer antes e non despois, pois sería para nós ideal, non? E despois tamén vimos que na proposta de acordo, no convenio que ven como anexo da proposta de acordo, só hai dúas cousas que teria que incluir o Concello, que é o representante do Concello no convenio e a aplicación orzamentar concreta onde se vai, digamos, cargar o gasto, e non aparece coberto. O sea, a única parte que tiña que cubrir o Concello no convenio non aparece coberto. Supoño que será un erro, pero claro, unha vez que imos a aprobar algo, pois habrá que aprobalo correxido, non con deficiencias. Nese sentido, hai que incluir o representante, que entendemos que será a persoa que ostenta a alcaldía, pero bueno, hai que poñelo, e a aplicación orzamentar a que se vai cargar o gasto, que eso está contemplado aquí no convenio, non? Entón, bueno, esas son as cousas que entendemos que habería que intentar limar ou solucionar. Na comisión preguntamos por algunha delas tamén como se iba a financiar a parte do Concello, pero tampouco se nos dá unha resposta, digamos, concreta sobre ningún destes asuntos. De feito, nós xa pediramos o proxecto no seu momento, que non se nos acabou de enviar. Eso tamén é unha queixa que temos, que a veces pedimos documentación e nos acaba de facernos chegar, cando como concelleiros da corporación, inda que non esteamos no goberno, temos o mesmo dereito a acceder á documentación que quen está gobernando. Entón, nese sentido, pois, reiterar unha vez máis que cando pedimos documentación, pois que se nos faga chegar nos prazos que están fixados no ROF e na Lei de Bases de Réxime Local. María. Ben, eu diferenciaría dous planos. O primeiro plano pois é unha conquista histórica, foi unha obra absolutamente necesaria, unha aportación imprescindible para este Concello, vai permitir pois abrir o que é o Concello de Chantada, a Vila de Chantada, cara ao río Asma, vai descongestionar unha zona que estaba moi congestionada e que podía haber posibilidades de algún tipo de accidente aí nesa zona determinada, e hai que recoñecer que esta reivindicación histórica pois vai se levar a cabo neste mismo momento. E nós o vimos solicitando así, cando levamos a moción, de que urxe facer os prazos, o sea, facer os trámites o máis rápido posible. E urxe porque sabemos das dificultades que pode haber no ámbito político se isto neste momento non se leva. Por tanto, somos coñecedores e conscientes de que isto ocurre por o que ocurre, porque está na confederación que está, e aparte de invertir aquí, tamén está invertindo en outros concellos, pero hai que reconocer que invertimos. Por tanto, esa parte desa reivindicación histórica que eu recordo que estuve repasando programas electorales dos distintos grupos desde fai muitísimos anos, cada un diles se apuntaba o tanto de traer, de facer esa famosa ponte. Pois aquí a temos, aquí se vai. E, por tanto, hai que dar. Eso no plano meramente político e no plano de recoñecemento que se vai. No plano formal, é evidente que hasta agora eu non coñezo o proxecto, é dicir, hai proxectos, hai propostas, pero non hai proxectos en fin. Por tanto, se mal non recordo no acordo, iba unha cantidad presupostaria para realizar o proxecto. Aí habrá que presentar cada afectado ou cada zona que considere que pode haber alternativas distintas alegacións ou distintos recursos, como contempla a lei en si. E, por lo tanto, iso é un tema distinto ao tema que estamos, o sea, o tema de traer a inversión que está. Eso vai a levar tempo? Sí. Vai haber recursos? Imagino que sí, como a toda expropiación, como a toda obra que se vai a facer, pois habrá distintos colectivos que van a poñer encima de mesa posibles alternativas. Pero iso xa é da gestión do día a día. É certo que falta a asignación de onde se vai a traer o dinheiro? Sí. É certo? É certo. Son certas, pero
eu quero pôr en valor que despois de tantos anos conseguimos unha obra que é absolutamente imprescindible e necesaria para Chantada. E iso, pois, hai que recoñecelo e así quero deixarlo constante. Moi ben. Ben, pola nosa parte, vamos a dar a máxima celeridade, o máximo apoio a esta hora, porque cando me están falando vostedes de plazos, ahora dicía Antón, e bueno, pues que se pode retrasar hasta o 2023, pero este retraso, digo, é unha cousa, acórdome de estar na Diputación na época de Cacharro, e xa se pedía isto. E máis, xa se pediu unha comunicación cando se fixo a variante de Chantada para que houbera unha saída vindo de Nogueira hacia a incorporación á avenida de Monforte. Non foi posible por unhas casas que están feitas ali ou por lo que fora, non? Pero, bueno, de todos os xeitos, imagínese os anos que levamos de retraso para conquerir esta obra. O sea que, se ahora se nos dice que no ano 2029, o máis tardar, debería estar feita, se se prolonga un ano ou dous máis, pois non o sei. Pero, de todas maneiras, o que é un feito que está aí para facerse esta obra. E o que queremos é que se firme o convenio canto antes, porque por circunstancias especiais, se o perdemos agora, pois sabe Dios, o que se volve a retrasar. 10, 15, 20 anos. E é, insisto, me parece moi ben o que dicen vostedes, unha obra absolutamente necesaria. O proxecto non lle lo podemos enseñar, non nos enseñamos aquí a dos veciños ali o que tiña no ordenador o arquitecto municipal de unha saída, que, bueno, pois eles falaban de 14 metros, que non vai ser desa maneira, pero, bueno, cando teñamos o proxecto e se expoña ao público, teremos maneira de alegar, tanto desde o Concello como desde as persoas que poden ser estes dous veciños, pero de momento, mentre non temos proxecto ningún a que alegamos, o sexo dos ángeles, non entendo nada. O que está claro é unha cousa, a min gustame a postura de vostedes dicindo que é unha obra importantísima e imprescindible, pero despois o resto de cousas que se están dicindo é que non teñen en pé nin cabeza. O que encerra en realidade é que vostede, tal e como fala, non lle gusta que se faga eso, porque despois enreda todo o que pode, non? Entonces, eu non lles teño máis nada que decir ao respecto. Eu estarei moi agradecido ao que é o presidente da Confederación nestes momentos e, bueno, pois a quen está gobernando. A min dame igual goberne quen goberne, o que importa é que se fagan investimentos en Chantada. Este é un dos investimentos máis importantes que vai ver este pobo en anos probablemente, non? Pois dicía que a Xunta, a usted a Xunta non val pa nada, e dice agora que a Xunta lle pon pegas ao cauce. O cauce eu escoitei nunha reunión que tivemos coa Confederación e cos técnicos da Confederación, que queda tasada para 500 anos, para que non haxe problema ningún. Por iso teñen que elevar a ponte, para pasala por encima da vía que dá acceso á depuradora. E, oi, se os da Confederación non teñen idea disto, eu non lle vou a dicir, porque non me encontro capacitado para iso. En todo caso, se vostede se encontra capacitado, cando faga alegacións, faga alegacións destas. Pero, en todo caso, nós que queremos é darlle a máxima urxencia a isto para quitarlo para adiante e non se preocupen que a financiación que ten que poñer o Concello en distintas anualidades, digamos que en algunhas anualidades é irrisoria. E en outras, se hai que ir a alguna operación de 200, 300 ou 400.000 euros, non hai problema ningún. Este Concello, de momento, ten unha capacidade do 75% do seu presuposto que pode estar rondando os 5 millóns de euros. Mire vostede que apuro nos pode meter esto. Entón, pasamos a votación. Votos a favor. Por unanimidade tamén a emenda esta de quitar ese punto. Sí, para darlle conocimiento. No, de quitar o de quitar o dedo. Pero na emenda non se mete tamén a aplicación orzamentaria e o... Agora sí se pode poñer que é o alcalde que está falando. Claro. Claro, non se preocupe. E a aplicación tamén. Non se preocupe que xa o farei. O convenio ten que ir completo despois. Pues nada máis, boas tardes e hasta o próximo pleno.